O recinto feiral Manuel Vila de Muimenta converteuse por unhas horas nunha escola moi especial. Como alumnos e alumnas, máis dunha trintena de persoas, a maioría da terra cha, e como mestres de luxo, 5 filloeiras e un filloeiro habituais da Festa da Filloa, que se celebra o 1 de maio nesta localidade do concello de Cospeito. No curso organizado pola Comisión Responsable de Moexmo, os participantes, adultos e nenos, aprenderon a arte de facer este doce tradicional das nosas mesas. O primeiro segredo dunha boa filloa é a calidade dos ingredientes, ovos, fariña, sal e auga, e para quen o prefira tamén un pouco de leite. E hai que bater todo ben para que non queden grumos. Un tamén, porque non tiñas perdas. Aí eu perda nada. Unha vez espallado o touciño, toca botar a mistura sobre a plancha quente, cortar a masa en cadrados e darlle esa volta. Facelo con soltura require moita práctica, pero insistindo e seguindo os consellos dos expertos cociñeiros, poderemos elaborar as mellores filloas. Pero o momento culminante desta tarde de aprendizaxe lecer, como non podía ser doutro xeito, foi a degustación das filloas elaboradas durante o curso. A valoración non puido ser mellor, estaban exquisitas. O obxectivo desta iniciativa formativa é fomentar o relevo xeracional para manter a festa da filloa declarada de interese turístico galego.